29 de setembro. Acabamos aínda ás 2 da mañá. Subíronos naquel camión o Juan e o Manolo de Neraío. Tamén iba o Elías, o fillo de Ferreiro. Chegamos á Vilesa ás 4 da tarde. A xente saía ás rúas, louvábanos. 10 de outubro. Paramos en varias vilas. Saímos a dar unha volta e ao comer algo a xente dábanos pan. O frío era estremecedor. Facía un frío que congelaba. Comenzábamos a sentir algún paqueo e os piollos non nos deixaban dormir. Porríanos todo o corpo. 1 de novembro. 3 de decembro. Despertáronme uns fortes estoupidos. Casi non temos comida. Non sei ni onde estou. Escoitanse fortes descargas e o tableteo dunha ametralladora. Sinto que todas as balas Todas as veñen balas veñen directas directas a mí. O zoar das Non balas sei onde estou. despertaron. De madrugada saímos cara a serra. Paramos nunha parideira. Escoitamos os pavas. Comenzan a metrallar e temos 9 baixas. de 7 decembro. da mañá saímos O ello fritido. É terrible. Vimos facer o Non se ve nada. Tiña tanto Caemos frío a cada que paso. Non comemos nada. 31 de decembro. Estou tan canso que quedome dormido en calquera sitio. Escribo unha Escribo carta a casa, pero non poño remitente. Eu non podo. Eu non podo saber deles, calquera que eles sepan de min. Explosións de morteiro e bombas Esta de noite foi moi dura. Hai moitos Estou congelado. Zoan Hai as moitos balas. feridos. Ametrállanos. Dinnos que nos retiremos, pero seis quedámonos a paquear. Hai tanta neve que non conseguimos guiarnos. Tiro a Tiro a caixa caixa de de munición. munición. Non podo con ela. Non poido con ela. Non poido máis. Xa é noite. Oscuridade total. Arrepío co frío.